Os alumnos do Colexio Galaxia, gañadores da cuarta xornada do Club Debate a Lingua celebrado en Ribeira, obtiveron a primeira posición na que foi a súa estrea nestes certames e agardan agora saber cal será a seguinte xornada. A cuarta xornada da fase previa do Club de Debate a Lingua viu onte como o triunfo quedaba na casa. Os alumnos do Colexio Galaxia levaron a vitoria na súa estrea neste tipo de eventos. Para iso, superaron os equipos do Calasanz e do Luís Seoane, nunhas probas nas que esperaban mesmo máis nivel. Foi moi ben, xa se ve que ganamos e pois moi contentos con todo. Ni moi difícil ni moi fácil, a ver, pensábamos que iba a haber máis nivel, pero en sí moi ben. En principio foronnos ben, a ver, xa que ganamos, pois penso que ben. Unha xornada a que chegaron cos nervios a flor de pel, propios da estrea nestas probas competitivas. A verdad, non foinos bastante ben, estábamos bastante seguros, pero moi nerviosos tamén. A primeira quenda foi a máis difícil porque, claro, non controlábamos os tempos, nunca fixéramos nada parecido, non sabíamos de que iba a cousa. Pero unha vez que fixemos o primeiro e mantivemos todo aí un pouco baixo control, aprendemos, non, pois a sacar o mellor de cada participante do noso grupo e acabamos facendo un moi bo equipo. E onte, tiñamos os nervios a flor de piel. Agora agardan a seguinte fase do concurso, que será o 26 de abril, aínda que sen sede anunciada polo momento. A vitoria en Ribeira servelles aos estudantes do Galaxia para chegar a esa cita coa moral polas nubes. Sería 26 de abril nun principio, pero, bueno, non se sabe nin tema, nin contra quen, aínda hai que miralo todo. Ahora, preparalo mellor, xa sabemos de que vai a cousa.